Benvidos ao Concello Deportivo Municipal de Contenla. Agradecer ao Concello de Santa Comba pola súa colaboración, así como tamén ao Comité Galego de Árbitros de Fútbol Sala e, por suposto, a todo o público que nos acompaña hoxe. A continuación, terá lugar o primeiro partido da jornada de hoxe, final autonómica infantil feminina entre os equipos Viaxes Camarelle e Poio Pescamar. Benvidos a todos e todas a estas finais de Ligas Galegas de Fútbol Sala no Concello de Santa Comba, organizadas pola Real Federación Galega de Fútbol. Nesta primeira final enfrontaranse os clubes Viaxes Amarelle, Fútbol Sala feminino e Poio Pescamar, que disputarán o título de Liga Galega Infantil Feminina.
comezou o partido aquí en Santa Comba co primeiro gol do conxunto do Poio Pescamar, que se adianta neste primeiro partido de unha apaixonante mañá de finais de Liga de categorías de base de fútbol sala. O Poio Pescamar que se adianta no marcador.
ese gol do empate de Obias y Samarelle por medio de Paula Martínez, a xogadora de Obias y Samarelle, que pon o marcador, o empate no marcador no minuto cando quedan 11 minutos desta primeira parte. Partido igualado por parte dos equipos dirixidos por Manuel Castillo e Kevin Noda do Poio Pescamar. Intenta sair ahora Obias e Samarelle da presión do Poio. Consiguen superar esa media pista de balón en saque de banda para o Poio Pescamar. Tempo morto na pista solicitado por Kevin Noda, o técnico do Poio Pescamar. Recordemos que o encontro está arbitrado polos colexiados Saúl Cabo González, Rafael Alberto Tobar Rodríguez e asistidos por Adán Cabo.
Durante todo o día de hoxe no Concello de Santa Comba terán lugar as distintas finais de campeonatos e ligas galegas de fútbol sala. Esta primeira que comezou ás 10:30 entre Viaxes Amarelle e Pollo Pescamar de categoría infantil femenina será a primeira que abrirá a serie de encontros que continúan ás 12 a final do Campeonato Galego Benxamín entre Ribeira Fútbol Sala de Lugo e o Gano Magoga e Escoruxo de Vigo. Continuaremos ca final do Campeonato Galego Pre-Benxamín a 1:15 entre o Alto do Vento e o grupo Casa Paco 81. E xa na xornada da tarde, a partir das 4, a final infantil masculina entre Club del Mar San Amaro e Campito Chapela. Ás 6 da tarde, a final alevín entre Galicia Gaiteira e Gano Magoga e Escoruxo. E por último, ás 8 da tarde, cerrará a final cadete feminina entre o Fútbol Sala Feminino Castro e o Pollo Pescamar.
unha xogadora do Viaxes Amarelle, trenzada e parada por Estela, porteira do Pollo Pescamar.
pouco menos dun minuto para que remate esta primeira parte, apaixonante primeira parte, con dous equipos que están poñendo as cartas sobre a mesa e por algo son os finalistas desta tempada chea de partidos que chega ao seu fin. Recordemos que tanto Viaxes Amarillo como Pollo Pescamar tiveron gran representación no subcampeonato de España de seleccións infantil femenino disputado en Salou, con ese grandísimo resultado para a selección galega do subcampeonato de España. Xogadoras do Viaxes Amarelle, Candela e Emma, e por parte do Pollo estiveron presentes Estela, Ángela, Elia. Chegamos ao final desta primeira parte con empate a 1, todo por decidir aquí en Santa Comba na final infantil feminina de fútbol sala. Agradecemos ao Concello de Santa Comba o seu ofrecemento para a disputa destes campeonatos, a súa gran colaboración, así como o resto de patrocinadoras e colaboradores destas edicións, destas competicións de Liga Infantil Femenina e do resto de categorías, a Xunta de Galicia, por suposto, Gadis e Múnich. Continuamos ca segunda parte e o desenlace deste encontro que dará as campeoas desta tempada 2021-2022 na categoría infantil femenina.
Todo listo en Santa Comba para reanudar o partido da final femenina da categoría infantil. Puxo o Viaxes Amarelle o balón en xogo. Atención ahora. Boa ocasión ahora para o Viaxes Amarelle, que non finalizou con precisión nesta oportunidade. Saca Estela en longo, corta o Viaxes Amarelle e inicia o seu ataque, que volve a poner ahora en longo Estela.
chegou un segundo gol do Pollo Pescamar que se pon por diante por medio de Lía. 1-2 cando quedan 11 minutos para a conclusión desta final da categoría infantil feminina. 1-2 vence Pollo Pescamar despois deste gran gol de Lía.
gol de Lía, pon o terceiro no marcador a favor do Pollo Pescamar, que está levando o peso do partido nesta segunda parte e colle unha liseira ventaxa de 2 goles cando quedan 5 minutos e 40 segundos para a finalización. Vías e Samarelle 1, Pollo Pescamar 3.
Tempo morto solicitado por Kevin Noda, adestrador do Pollo Pescamar. Vamos ambos adestradores a darlle as últimas indicacións ás súas xogadoras de cara a estes últimos 2 minutos desta final infantil femenina que de momento pon como vencedor as xogadoras do Pollo Pescamar, pero isto fútbol sala e todo pode cambiar nestes últimos intres interesantes, apaixonados aquí en Santa Comba.
bo encontro aquí en Santa Comba, xa temos as primeiras campeoas galegas de Liga Infantil Femenino. Noraboa a todas as xogadoras do Pollo Pescamar que se proclaman campeoas galegas e por suposto dar a noraboa tamén a todas e cada unha das xogadoras do Viaxes Amarelle e o seu corpo técnico que fixeron unha tempada tamén envidiable, unha gran final. Noraboa a todas, noraboa Pollo Pescamar e noraboa tamén o Viaxes Amarelle. Terá lugar agora a entrega de trofeos e medallas ás xogadoras, tanto as campeoas como as subcampeoas aquí no concello de Santa Comba. Noraboa Pollo Pescamar, campeoas infantil feminino. Damos paso ao equipo arbitral que recibirán as súas medallas. Un forte aplauso. Damos paso ao equipo arbitral que recibirán as súas medallas. Agora reciben as súas medallas o equipo subcampeón.
Damos paso ahora al equipo campeón, Opolo Estama.
Benvidos a todos e todas a esta segunda final do día aquí en Santa Comba, onde se están disputando as finais das ligas galegas e campeonatos galegos de fútbol sala de base organizados pola Real Federación Galega de Fútbol. Turno agora para a categoría Benxamín, que se vai disputar o título galego. O Ribeira Fútbol Sala de Lugo e o Gano Magoga e Escoruxo de Vigo. Este encontro será dirixido polos colexiados Adán Cabo González, Rafael Tobar Rodríguez e Saúl Cabo. Comenzó esta finalísima Benxamín. O balón ahora intenta o Escoruxo. El primeiro gol do encontro nunha xogada balón parado materializada polo Escoruxo. O seu xogador Mateo Carballido pon por diante o Escoruxo no primeiro minuto do partido. Non lle podían estar saindo mellor as cousas o adestrador do conxunto de Vigo, Javier Hernández. O conxunto lucense Ribeira dirixido por César López. Volve a intentar ahora o Escoruxo tamén nunha xogada de banda. Mismas intencións, pero menos fortuna.
Luis Coruso, de novo repite Mateo Carballido, novo gol, adiántase o Coruso en 2 goles no marcador, 0-2 cando quedan 11 minutos da primeira parte.
Hai tempo morto nesta final Benxamín entre Ribeira e IES Coruxo. Ambos adestradores facéndolles indicacións aos seus xogadores cando quedan 4 minutos desta primeira parte. Chegou o triplete, o hat-trick para Mateo. Gol de Coruxo, 3-0 no marcador, 0-3 no marcador a favor do IES Coruxo cando quedan 3 minutos e medio desta primeira parte. Mateo mete o seu terceiro gol nesta maña aquí en Santa Comba, colle unha ventaxa significativa o IES Coruxo, pero recordemos fútbol sala, todo por decidir nesta no que queda esta primeira parte, segunda parte aquí nesta final Benxamín, cando chega un novo gol do IES Coruxo, cuarto gol do IES Coruxo, materializado por Pedro.
la primeira parte con resultado moi favorable hasta o momento o IES Coruxo Benxamín de cara a proclamarse campeón galego de fútbol sala e representar a Galicia nos campeonatos de España, pero queda toda unha segunda parte para que o Ribeira de Lugo se sea capaz de darlle a volta ao marcador e preséntasenos unha segunda parte todavía moi interesante. Vémonos ca segunda parte desta final, Benxamín.
va a dar comienzo a esta segunda parte, estos últimos 20 minutos de partido da final Benxamín entre Ribeira e Ies Coruxo, poñendo o Ies Coruxo o balón en movimento. Boa ocasión ahora de novo o autor do hat-trick inicial, Mateo, que case pon o quinto no marcador. O Ies Coruxo que leva o peso do partido e parece que este inicio da segunda parte continúa na mesma dinámica.
gestión fue demasiado.
Gano Magoga e Escoruxo, que consegue o quinto gol e pon terra de por medio cando quedan 6 minutos para a finalización da final. Benxamín, o gol foi a cargo de Leo Rodríguez.
xa temos campións da categoría Benxamín, campións galegos da tempada 2021-2022. O Gano Magoga IES Coruxo de Vigo, Noraboa, campións galegos 2022 e representarán a Galicia nos campeonatos de España. Noraboa tamén os nenos e corpo técnico do Ribeira Fútbol Sala pola excelente tempada. Cada un dos partidos que tiveron foron sensacionais, chegaron a esta final e non puido ser. Moitas felicitacións a ambos equipos. Noraboa, o equipo dirixido por Javier Hernández de Vigo, o IES Coruxo, campeón galego. Benxamín, terá lugar ahora a entrega de trofeos e medallas a ambos os dous equipos, Noraboa, IES Coruxo, Noraboa, Ribeira Fútbol Sala. Xa temos campións galegos benxamíns.
equipo de
Envío a continuación el andar o terceiro partido da xornada de hoxe entre o Alto do Vento e el grupo Casa Paco o 31. Un fuerte aplauso para Alto do Vento del grupo Casa Paco o 31. E chega o turno para os máis pequenos desta xornada de finais de ligas galegas de fútbol sala. Turno para a categoría pre-benxamín que enfronta o campeón, o clasificado do Alto do Vento, delegación de Santiago, contra o grupo Casa Paco 81. O equipo do Alto do Vento Fútbol Sala forma co número 1 Gabriel, co 2 Xacobe, o 3 Moisés, o 4 Nuno, o 6 Luis, o 7 David, 8 Rodrigo, 9 Iker, 10 Yago e 11 Hugo Bendaña. A aliñación do equipo que hoxe xogará como visitante o grupo Casa Paco 81 está formada con número 3 Hugo, con número 4 Lucas, o 5 Fabio, o 7 Enzo, o 8 Romeo, o 9 Yago, o 10 Martín, o 11 Lucas. Todo listo para que dé comezo esta terceira final da mañá, na que temos xa dous campións galegos na categoría infantil femenina, o Pollo Pescamar, e na categoría benxamín o Gano Magoga e es Coruxo. Turno agora para os máis pequenos, para os prebenxamíns, nesta final que será dirixida por Saúl Cabo, Rafael Alberto Tobar e Adán Cabo. Aquí no Concello de Santa Comba, agradecer unha vez máis o Concello de Santa Comba a súa colaboración para poder levar a cabo este evento, así como o resto de patrocinadores, Xunta de Galicia, Múnich e a Real Federación Galega de Fútbol, organizadora destes campeonatos, fases finais, campeonatos das fases finais, na súa fase final das ligas galegas e campeonatos galegos de fútbol sala. Mentras non empeza este encontro, recordamos
que este é o último partido da xornada matutina, pero pola tarde temos máis finais. Temos ás 4 da tarde a final da Liga Galega Infantil masculino, ás 6 da tarde a Liga Galega Alevín masculino mixto e ás 8 da tarde a final da Liga Galega Cadete feminina. E comeza o encontro. Recordamos que a categoría Prebenxamín disputa os seus encontros en 4 tempos de 10 minutos cada un, no que o resultado de cada un deles suma un punto. O vencedor de cada cuarto sumará un punto. En caso de empate, 0 puntos para os dous equipos. E no cómputo global dos 4 cuartos, o vencedor será o que máis puntos acade. E inaugúrase o marcador, inaugura o Alto do Vento Fútbol Sala esta final Prebenxamín, gol de David Santiago, que pon por diante neste primeiro cuarto o Alto do Vento.
chegou o empate para o Casa Paco 81. Gol de Martín Parga, empate aún, quedan 3 minutos 30 segundos para finalizar este primeiro cuarto, 1-1 no marcador. Recordemos que o vencedor de cada cuarto levará un punto. Remata este primeiro cuarto da final pre-Benxamín entre Alto Momento Fútbol Sala e o grupo Casa Paco 81. Co resultado do cuarto 1-1, por tanto, ningún punto para ningún dos participantes, 0-0 no marcador. Breves indicacións para os nenos por parte dos seus técnicos e comenzarán breves o segundo cuarto desta final pre-Benxamín.
do grupo Casa Paco 81. Gol a cargo de Martín Parga. Quedan 5:40 e de momento levase o Casa Paco 81 este cuarto. Veremos que pasa nestes minutos. David Santiago volve a poñer as tablas neste cuarto para empatar o partido. Alto do Vento 1, Casa Paco 81 neste segundo cuarto. Recordemos
Tivo ahora unha ocasión clara o grupo Casa Paco cando quedan 45 segundos de terminar así este cuarto. Ningún punto subirá ao casilleiro de dos equipos. E finaliza este segundo cuarto da final pre-Benxamín con resultado de 1-1, por tanto non sube ningún punto no marcador a ningún dos equipos e continúa o empate a 0 cuartos cando chegamos ao Ecuador do partido. Minutos de descanso e de xestionar esta situación por parte de ambos adestradores cos seus xogadores. Vémonos no inicio deste terceiro cuarto para saber o desenlace desta final pre-Benxamín.
comezou este terceiro cuarto a cargo del grupo Casa Paco 81. Recordemos el resultado en cuartos, de momento 0-0, nada decidido en esta final pre-Benjamín.
finaliza tamén este terceiro cuarto da final Prebenxamín sen goles, co cal todo por resolver no último cuarto, últimos 10 minutos que van a dar o campeón galego Prebenxamín de fútbol sala. 10 minutos para acabar ese título, pero ambos equipos están demostrando un bon traballo, están disfrutando do fútbol sala e merece a pena ver como os cativos desde idades tan pequenas disfrutan deste fermoso deporte. Todo por decidir, 10 minutos, último cuarto, o que gañe este cuarto será o campeón galego. E comeza o derradeiro cuarto da final Prebenxamín, atacando ahora o alto do vento, defendendo ben os xogadores do grupo Casa Paco, partido moi igualado.
que desequilibra o marcador o gol de Martín Parga. Pon por diante o grupo Casa Paco 81 cando quedan 3 minutos e 55 segundos para a finalización do derradeiro cuarto.
finaliza esta final pre-Benxamín do Campeonato Galego de Fútbol Sala. E xa temos campeón o grupo Casa Paco 81, campeón galego pre-Benxamín. Noraboa, rapaces, noraboa corpo técnico, noraboa afición, e noraboa tamén os xogadores e corpo técnico do Alto do Vento Fútbol Sala que chegaron hasta aquí disfrutando deste deporte, xogando e pasando un bon momento de fútbol sala aquí na localidade de Santa Comba. Noraboa, Grupo Casa Paco 81 por este Campeonato Galego de Fútbol Sala pre-Benxamín. E deixamos que entrega de trofeos e medallas para os equipos campeón e subcampeón galego. Recordamos que na xornada da tarde, a partir das 4 da tarde, terán lugar o resto das finais. Empezaremos ás 4 ca final infantil entre o Club do Mar San Amaro e o Campito Chapela. Ás 6 da tarde a final alevín entre Galicia Gaiteira e Gano Magoga e Escoruxo. E por último, a partir das 8 da tarde, a final cadete feminina entre o Fútbol Sala Femenino Castro e o Pollo Pescamar. Deixamos agora co momento do disfrute, co momento das medallas e o trofeo dos campións e subcampións galegos pre-Benxamíns desta temporada 2021-2022 da Real Federación Galega de Fútbol. A continuación, el presidente de la Real Federación Galega de Fútbol, Rafael Gustavo, fará entrega de una placa conmemorativa a consejera de Deportes do Concello de Santa Comba, Silvia Marcela. Un fuerte aplauso. Damos paso ao equipo central que recibirá a súa medalla correspondiente. Un fuerte aplauso.
Pois xa estamos aquí de novo en Santa Comba para continuar cas finais das ligas galegas de fútbol sala de base organizadas pola Real Federación Galega de Fútbol. Turno agora para a categoría infantil na que disputarán a gran final o Club del Mar San Amaro e Campito Chapela Fútbol Sala.
del Mar San Amaro forma con número 19 José Manuel Pérez, o 26 Álvaro Franco, o 28 Daniel Silo, 41 Jorge Vega, 42 Álvaro Riobó, 43 Anxo Suárez, 46 Xoel Amaro, 47 Beltrán Avilleira e o número 51 Jerónimo Uribare, dirixidos por José Luis Queñoa e Juan Amaro. O Campito Chapela Fútbol Sala está composto por Pablo Barciela con número 1, o número 5 para Hernán Ezequiel Bruno, o número 8 Samuel Valle, o 10 Bruno Lemos, o 13 Mateo Ron, 14 Artai Amoedo, 21 Raúl Salvi, 22 Hugo Madarnas, 98 Hugo Núñez e o 99 Nicolás Quintana. Campito a Chapela, equipo da delegación de Vigo, dirixido por Julio Amoedo. Este partido estará arbitrado polos colexiados Fernando Martínez Pose, Jairo Mosteiro Varela e Carlos Jesús González Pardal. Todo listo, balón en xogo, comeza a final infantil pola Liga Galega. E chegou o primeiro gol para o cadro de Vigo, Campito a Chapela, que se adianta a través do gol transformado por Samuel Valle. Club del Mar San Amaro 0, Campito a Chapela 1. No primeiro minuto do encontro toma vantaxe o equipo de Vigo.
Hai tempo morto na cancha solicitado polo Club del Mar San Amaro. O resultado a falta de 2 minutos para terminar esta primeira parte a favor do Campito a Chapela. Sigue valendo ese gol tempranero, ese gol no primeiro minuto do encontro que abriu o marcador. E os técnicos de ambos equipos xa dando ordes de cara a esta reanudación para xogar os últimos 2 minutos da primeira parte da final infantil da Liga Galega de Fútbol Sala.
que chegase o remate dos primeiros 20 minutos de encontro desta final infantil mixta da Liga Galega de Fútbol Sala, unha categoría que de momento decántase polo equipo de Vigo, Campito a Chapela, pero queda moito por decidir nesta segunda parte, equipos, o vestiario, e vémonos na segunda parte.
Da comienzo esta segunda parte de la final de la Liga Galega Infantil entre Club del Mar y Campito A Chapela. San Amaro que recorta a distancia inicial e o igual que fixo Campito A Chapela na primeira parte, que se puxo moi pronto por diante, pois parece que ya devolve o Club do Mar no inicio da segunda parte. Pon a igualada do marcador 1-1, todo por decidirse nesta final de Liga Infantil.
Chapela para desequilibrar o marcador a falta de 4 minutos para a finalización do encontro. Club del Mar 1, Campito a Chapela 2. E golpea agora o Club do Mar San Amaro
por medio de Álvaro Ríobo, que pon de novo as tablas no marcador. A falta xa tan só de 3 minutos 30 segundos, todo por decidir unha apaixonante final infantil. Estas ligas galegas da Real Federación Galega de Fútbol aquí en Santa Comba, un gran ambiente nas gradas e un gran ambiente de fútbol sala e un xogo excepcional de ambos clubes nunha final que está todavía por decidirse. 3 minutos, 2-2. E ponse por diante o Club del Mar San Amaro por medio do gol de Jorge Vega. Club del Mar San Amaro 3, Campito 2. Quedan minuto e medio de xogo todavía aquí en Santa Comba, nun final de partido de toma e daca por parte dos dous equipos. Minuto e medio para resolver que equipo será o campeón galego que representará a España, a Galicia no Campeonato de España.
E xa temos campións galegos da categoría infantil. O Club del Mar San Amaro, campeón galego, e representará a Galicia nos campeonatos de España de fútbol sala. Noraboa, campións, noraboa, Club del Mar, noraboa tamén a todos os xogadores e corpo técnico do Campito A Chapela pola gran final vivida hoxe aquí en Santa Comba. Xa temos campións, pero tamén temos subcampións. Dará lugar ahora a entrega de trofeos deses campións galegos, o Club do Mar, e dos subcampións galegos, Campito A Chapela.
Recibimos ahora al equipo campeón de la Liga Galega Infantil de Fútbol Sala, Francisco Chapela. El turno ahora es para el equipo campeón de la Liga Galega Infantil de Fútbol Sala, Club del Mar, Canaduero. Ahí entrega
Imagínate.